informativo local. Televisión de Cerceda. ¿Qué tal? Saudos, muy buenas tardes. Estamos co tempo de información nesta xornada de sábado, día 23 do mes de xaneiro deste 2021. Unha xornada que, como sempre, facemos un pequeno balance do que foi toda esta semana, donde, como sempre, temos como protagonista o coronavirus, o COVID-19 e os datos de Cerceda. Falaremos deso, tamén escoitaremos o que nos decían na xornada de onte os dous directores dos centros educativos de Cerceda. Falaremos tamén de un afortunado a pasada fin de semana na Quiniela, o único de toda España que tivo 14 acertos, foi aquí de Cerceda, de unha recollida de plástico agrícola que terá lugar este próximo luns, da Biblioteca Municipal de Cerceda que ten e volveu xa a normalidade, sin embargo, hai cambios nos horarios da piscina municipal climatizada e que hai que solicitar cita previa no Concello de Cerceda, se volveu tamén a ese servicio. Falaremos de un curso de socorrista acuático que se pode realizar a través da Diputación e pecharemos co tempo, donde para a xornada de mañán domingo estamos nunha xornada de transición entre altas e baixas presións, polo que pode haber ceos anubrados con alguna precipitación, pero que en calquera caso non será importante. Como decimos, ao longo de toda esta semana, o Concello de Cerceda seguiu subindo paulatinamente nos datos de infectados no noso concello polo COVID-19. O día que máis foi o martes, donde subimos en 10. O resto dos días, a media foi de subir entre 3 e 4 novos positivos que nos levan á actualidade a superar claramente os 80 contaxados no noso concello. Superamos esa cifra, o que nos leva a ter un índice de incidencia acumulada maior de 1.600 infectados por 100.000. Unha cifra evidentemente alarmante e que hai que reducir como sexa para evitar, sobre todo, evidentemente, que esas personas, que as personas non se contaxen e non contaxen as persoas maiores, que son as que teñen máis problemas, claramente, pero, ademais, non saturar os centros sanitarios, os hospitais, que cada vez están tendo máis xente ingresada. Cando decimos eso, decimos na nosa área sanitaria, a da Coruña, a que nos afecta a nós, na actualidade, insistimos, na nosa área, na que nos afecta a nos, na actualidade, temos máis de 200 persoas en planta ingresada. Temos prácticamente 220 persoas que ocupan varias plantas no complexo hospitalario Chuac da Coruña e, ademais, na UCI tamén temos 38 persoas críticas na UCI que tamén fai que estén non cheas, pero ocupando unha parte importante destes lugares, o que leva, evidentemente, sigue habendo outras enfermedades, outras patoloxías que tamén teñen que ser atendidas, e por eso é importante que teñamos e tomemos esa responsabilidade. Por favor, así nos lo piden dende os propios centros sanitarios, manteñamos unha prudencia exhaustiva no uso da mascarilla, distancia social, evidentemente, si pode ser, illamentos individuais nos domicilios, saindo exclusivamente para o básico, traballar, ir ao médico, ao supermercado ou, sinxelamente, por motivos sanitarios ou así. O demais, intentar illarse o máximo posible para intentar cortar esta pandemia que nestes intres está descontrolada. Os rastrexadores non son capaces de controlar os rastrexos ao redor dos infectados, así que agora depende de cada un de nós evitar que nos contaxemos agás que dende as autoridades se sigan tomando ou se tomen medidas máis contundentes. Esta é a situación actual, insistimos, e vamos a ver o reflexo das mismas nos centros educativos do noso concello, tanto no Colexio Cruce como no Celso Emilio Ferreiro da Silva, donde tamén teñen infectados, aínda que alumnos no Celso Emilio Ferreiro da Silva non teñen ningún infectado, si teñen un docente e un traballador, mentras que no Colexio Cruce de Cerceda hai 10 alumnos infectados e ningún docente nin traballador. Imos coitar o que nos decía na xornada de onte a directora do Colexio Cruce de Cerceda, Gemma Castro. Gemma Castro, que tal? Bons días. Hola, buen día, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? ¿Cómo estamos na actualidade? Xa falamos varias semanas, sabíamos que había casos, a maioría, pois, lógicamente, xa non se incorporaron despois do Nadal, non sei como estamos na actualidade. Exactamente, nos agora temos en activo na aplicación, bueno, nas súas casas, a 10 alumnos e alumnas, pero dos cales 5 non se serán incorporar despois do Nadal, vale, co cal,
pues estas persoas que están na súa casa, que entendemos, polo que falamos coas familias, que a maioría están ben, non xeraron contactos no CEN, vale? Dende o día 8 que nos incorporamos, o sea, xa hai 15 días, pois en estes 15 días houve outros 5 casos de alumnos e alumnas que deron positivo, que, por suposto, as familias sempre notifican no momento e a verdade é que en eso estamos funcionando moi ben coordinados. Sí, a colaboración cos pais está sendo boa. Totalmente, moi boa. E os alumnos igual, o sea, eu teño que decir que o comportamento do alumnado no centro é exemplar. Todo o que se lles pide, vamos, o teñen clarísimo, pero todo, sí, infantil primaria é eso. Dende que se implantou o protocolo en setembro, eles o teñen clarísimo, ademais que así o aprenden, mellor que nós casi. Bueno, é a pena eso, que temos 5 casos máis, aparte dos outros 5 que xa estaban, pero que non con, ata de agora non houve contagio, vale, dentro do colegio. Estes 5 casos non contagiaron a ninguén nin da clase, despois decir tamén que o personal docente e o non docente, que neste caso, pois eso, 4 persoas de limpeza, 5 de comedor, un conserxe administrativa e unha xurante, tampouco nos contagiamos, con cual, bueno, é positivo, porque polo menos vemos que o protocolo que se sigue no centro que nos dá certa seguridade de que aquí non nos estamos contagiando, vale? Sodes persoal de primeira línea, evidentemente, aí está o tema do protocolo. Ten que estar funcionando moi ben para que non haxe focos aí no colexo. Veñen de fora, non? Para que estén tranquilos. Aquí, dende logo, vemos que está funcionando e así o constatamos porque nós temos un seguimento diario de todos os casos. Da xente incluso que alguna se tivo que confinar na súa casa por contacto con familia ou porque o mellor comían xusto ao lado de algún neno ou nena que era positiva. Estes casos que están en cuarentena non deron por tampouco, xa que vemos que no colexo non se contaxaron. Non é solo neste colexo, creo que a pola tónica xeral, que eu falo con moitas equipos directivos de outros colexos, pois vemos que nos colexos non é onde están os contactos, non? Que é verdade que hai casos porque é un reflexo da sociedade. Nestes momentos en Cera ten unha incidencia moi alta, é normal que no colexo se reflexe o que pasa na sociedade, non? Eran as verbas de Gemma Castro, a directora do Colexo Cruce de Cerceda. Se queren escoitarla íntegramente no informativo de onte, pois temos a entrevista completa. Tamén falamos con Rafael Rodríguez Rafa, o director do Colexo Celso Emilio Ferreiro de Asilva, que tamén nos daba e nos facía un balance do que vai de curso e especialmente como se atopa na actualidade o seu colexo, Celso Emilio Ferreiro de Asilva. Rafa, que tal? Bos días. Hola, moi bos días. Bueno, pois fainos un balance. Como está o Celso Emilio Ferreiro na actualidade? A día de hoxe temos a unha persoa de persoal de administración e servizos subalterno en positivo e temos tamén a unha docente que ha dado tamén positivo. A día de hoxe, en canto ao resto de profesorado, non ten ningún síntomas que podan indicar que debe de facer ningún tipo de cuarentena. E o alumnado está íntegramente no centro, onte, hoxe e anteonte, non faltou ninguén e, polo tanto, non hai ninguén que teña síntomas de ningún tipo. Alumnado en sí, estamos a cero. Nada máis que eses dous casos actualmente. Dous casos actualmente. Ben, dende que comenzou o curso, un curso que comenzaba xa, supoño que para vos, con moitísima precaución, seguimento, que balance se fai dende que comenzou o curso? Fixéronse, supoño, todos os protocolos, non? Seguimos absolutamente todos os protocolos. Inicialmente, o que estamos seguindo, que considero que é o básico, é o sistema de ventilación permanente, temos ventas abertas de maneira permanente nas aulas e portas tamén, porque eu cando fun a unha entrevista tamén fai o día 5 de decembro ao Ágora de Coruña a través de Radio Voz, xa lles expliquei e nos explicaron tamén ali os epidemiólogos que o fundamental era que hubiese corriente efectivamente para que non se acumulen aerosoles. Ainda que os aerosoles non é o máis significativo a nivel de contagio, pero en cuantía, nunha cuantía grande, pois sí, son igual de contagiosos que o que chaman disparos efectivos, que cando falamos ou cando estamos comunicándonos uns con outros, se cantamos ainda peor. Bueno, desde o principio de curso nada máis que tivemos familias, sí, que hubo familias en donde hubo casos a nivel de casas, pero en canto alumnado tivemos ata o momento
tres persoas, despois outras tres persoas na semana pasada, que se están integradas, nada máis, o sea que tivemos seis casos desde principio de curso que desen alumnado, quero dicir, por suposto, positivo. En este momento, xa te comento, para tranquilizar as familias estamos a cero. Todos os días, aparte dos cuidados que desde as familias están a tomar, nos tomamos a temperatura todo o alumnado que ven, que se xa pasa ou uns niveis concretos, se o avellamos, comunica este caso á familia. Non sabemos tampouco identificar se é un caso posible de coronavirus, porque pode ser ou pode ser un catarro simplemente, uh-huh. pero por si acaso, e como este tan contagioso, pois o que facemos é eliminar riscos, é minimizar riscos, xa che digo, estamos levando da mellor maneira posible, o que si considero é que as familias están a colaborar con nós en todos os aspectos. Pues eran as verbas de Rafa Rodríguez, o en este caso director do Colexio Celso Emilio Ferreiro de Asilva. Xa saben, no Colexio O Cruce de Cerceda hai na actualidade 10 casos, 5 xa non se incorporaron de Nadal e o resto tamén están xa nas súas casas facendo a cuarentena, ningún mestre dos 50 que son, nin tampouco dos empregados de limpeza ou cociña. No Colexio Celso Emilio Ferreiro de Asilva, ahora na actualidade non hai ningún alumno infectado, pero sí hai unha mestre e tamén hai dos empregados de limpeza. Isto é o balance a día de hoxe, seguiremos co tema ao longo dos próximos días. Cambiamos de tema, imos con unha boa noticia. Esta semana, a principios de semana, tiñamos a información de que en Cerceda, esta semana, no Café Bar Ribeiro de Cerceda, volveuse a repartir a fortuna en Cerceda. Un só acertante en toda España, de 14 acertos na quiniela de fútbol, foi feita aquí, na Avenida da Coruña, en Cerceda, no Café Bar Ribeiro. En total, o premio foi de 212.000 euros para este afortunado de Cerceda. Dase a curiosidade que a quiniela estaba composta por partidos da Liga Inglesa e da Liga Italiana, non haber en España Liga nesa fin de semana. O Café Bar Ribeiro volve a dar un premio importante. Lembren que xa deu varios da Lotería Primitiva e, dende aquí, desechámoslles a noraboa o afortunado ou afortunada, evidentemente que, ademais, tiña que, por lo que parece, ser un gran coñecedor do fútbol inglés e do fútbol italiano. Imonos a outro asunto. Pasado mañán, luns, volve a haber unha recollida de plásticos agrícolas. Durante a mañán, a empresa que se encarga de facelo, que o Concello de Cerceda encarga, é un servicio gratuito para todas as diferentes explotacións agrícolas e gandeiras. O vindeiro luns, pasado mañán, volve a haber recollida de plásticos agrícolas. Si queren ter máis información, teñen que chamar ao teléfono de Medio Ambiente 881-86-41-22. Falamos agora da Biblioteca Municipal de Cerceda, que volve a recuperar o seu horario habitual despois de estar pechada. Dende xa, a Biblioteca Municipal de Cerceda volveu a abrir con horario de luns a venres polas tardes dende as 3 ata as 9 e os sábados pola mañán dende as 10 ata as 2. Xa saben, de 3 a 9 polas tardes de luns a venres e os sábados pola mañán de 10 a 2, horario da Biblioteca Municipal que xa volveu a abrir. E a piscina municipal de Cerceda, climatizada, pois tamén cambia de horario, modifícase lixeiramente, especialmente pecha aos fins de semana, para adecuarse tamén á situación da pandemia na que nos atopamos. O horario da piscina climatizada de Cerceda queda do seguinte xeito. Abre de luns a venres polas mañáns de 9 a 1 e polas tardes dende as 3 ata as 9. A fin de semana estará pechada. Tamén lles falamos da rede do transporte público de Galicia. O bus metropolitano, que xa anunciou cales son as súas rutas, as súas tarifas, os seus horarios. Para elo, poden consultalo ao servicio de bus metropolitano na páxina web do Concello de Cerceda, www.cerceda.org, e ali, en transporte metropolitano, poden ver as rutas, os horarios, os servicios, etc. Falaremos, en este caso, ca persoa, a concelleira encargada de alguna maneira, pues, informar os veciños sobre este tema. Intentaremos facelo ao longo desta semana para ampliar un pouco máis esta información con Catrina Queijo.
Cambiando de tema, falamos de un curso de socorrismo acuático. A Diputación da Coruña organiza en colaboración cos concellos da provincia un curso de socorrismo para espazos acuáticos naturais e instalacións deportivas. Unha doble certificación. A formación se va a realizar na sede da Cruz Vermella na Coruña. A primeira titulación comenzará no mes de febreiro para espacios acuáticos naturais e no mes de setembro terá lugar para instalacións acuáticas. Hai que ter máis de 18 anos e se alguén está interesado pode solicitalo antes do día 3 de febreiro. Pode contactar co Concello de Cerceda no teléfono 981-68-5001. Lembren que, debido á situación sanitaria actual, é imprescindible concertar unha cita. Pechamos co tempo para mañán domingo. Galicia vai a estar nunha situación intermedia entre altas e baixas presións con circulación do oeste que vai a deixar moita humidade, sobre todo nas provincias atlánticas, é dicir, a Coruña e Pontevedra. Deste xeito, mañán os ceos van a estar anubrados con algunha precipitación que serán máis probables canto máis preto do mar. As temperaturas mínimas non terán cambios significativos e as máximas sufrirán un lixeiro descenso. Aquí en Cerceda esperanse unhas mínimas de 5 ou 6 grados e as máximas non superarán os 12 graus. Os ventos van a sopar de compoñente oeste frouxos en xeral con intervalos de fortes no litoral norte. Co tempo rematamos o informativo en esta xornada de sábado. Disfruten da fin de semana. O luns voltamos. Cuídense e teñan precaución. Saúdos na radio está Tomás Ramos, na realización, na edición e na montaxe televisiva. Manuel Eiris na redacción. E quen lles falou, Manuel Ángel Villa. Moi boas tardes. Adeus.